Mala xestión dos últimos minutos por parte do Monbus Obradoiro no encontro co Juventud. Gañaba por 7, encaixou un 0-11 de parcial. Con todo, a falta de 11 segundos, Pepe Pozas falla esta bandeja que poría por diante o Monbus. Habería falta, parece que o que comenta Moncho Fernández, cun dos árbitros. Moncho Fernández foise moi anoxado. Se cadra tamén con algún rival que festexou máis da conta a reacción do Juventud para gañar. Minutos finais do partido. Vai gañando Obradoiro. Robertson coa pelota e anota unha tripla fantástica. Marcador 83-76. Todo el Edicia. 7 puntos arriba con 2 minutos 44 segundos pro final. Mais dende ese momento, curto circuito. E sí, ese é o marcador final. Remonta do Juventud con parcial 0-11. Debullémolo. Gañaba por 7 puntos Obradoiro. Rebote ofensivo do Juventud e tripla de Ventura. Obradoiro, tiro moi forzado e o límite de Álex Muñoz, rebote e erro de Down. Resposta, tripla de Rivas. E o Juventud colócase a 11 punto. Seguinte ataque pro equipo galego. Marra unha tripla, Robertson. Culmina remonta a Juventud. Bloqueo e continuación de Tomic, asistencia de Rivas, canastra doada. Ten dous ataques Obradoiro para volver colocarse por diante no marcador. E estrágaos. Un tiro de Virutic e unha bandesa de Pepe Pozas. 2 minutos 44 segundos onde se consumou unha catástrofe co parcial 0-11 do Juventud. Unha dolorosa e ata insospeitável derrota. A 7ª consecutiva do Obradoiro.